Salimos da iglesia ca procesión. Me dixeron, hai que ir, que hai moita sequía, hai que ir. Viñamos vindo por aí. E claro, había moita sequía, que era no ano 43. Por aí polo que debía ser o 14 ou 15 de agosto. Debía ser. Entón chegamos aquí, e cando íbamos virar para aquí para onde a fonte, que lá está, saliron dous homens e o santo non se mete na fonte. Como non se mete? Non se mete. O santo afianzámoslo nós, que a chover. Nada, que hai que metelo. Non se mete. Metémoslo na máis. Como que non? Se non chove, vai, afianzámoslo nós, non vos preocupedes. Metelo á fonte, que non vai chover. Non, vai chover. Afianzámoslo e non se mete hoxe á fonte. Mira que volvemos mañá, Se non chove, non há cumplir. Está afianzado. Non o metades, metelo, Non o metamos. Bueno, pois logo vamos para atrás. Vamos outra vez para a iglesia. Volvemos para atrás. E bueno, é un viaxe perdido, xa veredes. Entonces, cando chegábamos ali por aí a 400 metros, onde está agora arriba, onde está o cementerio, caeron unha goteira formosa, así unha nube pequena, era como unha manta, unha nube pequena. E dixeron, ves, xa ven unha nube, que vai vir a nube? Que vai vir a nube? Uns dixen, bueno, mañá hai que volver con ele e bañalo aí na fonte. Na cima da costa do cruceiro empezaron a caer unhas goteiras. Mira como xa veñen as goteiras, que van vir. Eso é unha nube de tronada que pasa por aí. E antes de chegar á iglesia, que tiñamos por aí outros 400 metros, empezou a chover e non houve un que lle quedara a camiseta enxoita. Que, choveu ou non choveu? Outros, sempre hai xente que non cree, cadroulle, como lle cadrou? Non estamos nunha sequía grande ou que? Isto foi no ano 43, no 1943, alá polo 14 ou 15 de agosto. Eu desde aquel ano non se volveu traer o santo á fonte, e por iso esta fonte ven de moi vello, é a fonte de San Miguel, porque xa os nosos antepasados trouxeron aquí, o santo xa o trouxeron aquí máis veces, pero dese ano, acórdame a min, como o que fixen hoxe. Os homes, bueno, sempre viñan dos homes, personas así, dos homes que había antes formales, homes moi formales. Mira, este é o moinho do Julio. Aquí viñamos moer, porque os nosos, depois aburriu un dos moinhos pequenos, e viñamos moer aquí. Eu viña moitas veces de noite para onde a ele, e marchábamos tornar a auga, sabes onde íbamos? Desde aquí, hasta Albarrosas, que hai máis de 1 kilómetro de río, máis. E que facían? Roubaban a auga para os prados, agora fixeron prados en todos os lados, e roubaban a auga, Modesto, ves comigo? Íbamos por aí arriba a beira da noite, teño que ir buscar auga para o moinho, que tiña ben que moer, home, non ven auga, tornan máis auga. Eu, algún día estaba cansado de traballar, pero queríamonos ben, eu iba con ele. Por lá arriba, tornadoiro, veio torna aquí, torna ali, torna naquele prado, torna ali, abre para baixo, abre naquele outro prado. Eu abrí ele. Hasta Albarrosas, que é onde nace esta auga, onde empeza a fonte que produce esta auga. Despois, claro, despois desa, veñen moitas fontes, pero a última fonte é de Albarrosas, da chousa de Rufina de Juan, chamábase Rufina da Costa, que é a chousa dela, a chousa de Albarrosas. E é onde está a fonte, bota moita auga, nunca secou. Aquí viñamos cas vacas, e esta porquería agora aquí non a debían botar, bueno, autorizou o dono que quería encher esta braña, non sabes? E dixo, bueno, pois deixemos botar aí a ordenarín, pero en vez de traer terra, trouxeronlle escombro que non vale para nada, e non lle viñeron a nada, nem lle fixeron nada. Entón, ele tamén é de deixar, nada máis, eu este así non deixaba, que antes aquí pacían as vacas, e viñamos cos carros da folla por aquí, e barriamos a folla e todo, pero non ves? Esta porquería que botan agora aquí nos camiños, isto non podían botar. Pero no camiño non, está na finca dele. E ele tamén, non lle importa moito. Agora tamén xa non é rapaz. E ele
e levo, que ele non é malo, e levo o rapaz. Pero isto dá vergonza tamén, que o vexan pasa por esta carretera. E ve, mira que escombrada aquí hai, mira que escombrada aquí hai. É unha vergonza ver isto. Pero bueno, agora a xente é máis liberal, a xente... Non se...